O pasado verán o Concello de Cambados decidiu intervir neste camiño da Modia transformando un antigo serventío na actual pista. A ampliación da vía supuxo a construción de varios muros en distintas parcelas como este que ven para evitar que o Comaro e que polo tanto o camiño acabase desfacéndose co paso dos invernos. O problema é que nin a Consuelo nin ao seu veciño do lado se lles construiu un muro que o goberno local lles prometeu. Segundo asegura esta veciña, esa actuación debería terse feito en riba deste vello muro. Aquí viñeron e fixeron unha pista, como vistedes por aí, e, bueno, chegaron aquí e dixérmoslle que, bueno, que había que facer o muro, e dixo, bueno, pois veña, hai que facelo, ter razón e tal, e, bueno, quedaron nesa forma de que iban a poñer o muro ben, e, bueno, desto xa hai 6 meses, xa fomos eu e máis o veciño unha che de veces ao ayuntamento, xa foi a rapaza tamén ao ayuntamento, pero nada, isto sigue o mismo. Pero pasaron xa 6 meses e o novo muro nin está nin se lle espera. O que ocorre agora é que a bella construción viuse moi danada nos últimos anos e algunha das súas pedras mesmo xa se acabou vindo abaixo. Esta era unha sermentía que iban para as terras de aí de arriba e o muro estaba así, a ver, pouco a pouco foi caíndo porque, a ver, antes pasábase con carretas e con carros de vacas. Agora empezouse a pasar con coches e con tractores e o muro é o mismo de hai 90 anos ou 100. Entonces, claro, foise vindo abaixo, e agora, claro, fixeron unha carretera que era cando lle dixéramos que fixéramos o muro. Consuelo denuncia que o Concello se comprometeu con ele e co seu veciño a construir o novo muro, agora que ese anaco de terreo xa fora expropiado. Para esta veciña, o goberno local está tardando moito en actuar e mesmo faltando a verdade. Xa estamos hasta os huevos. Vas ali e nunca che dicen, bueno, tal, sí, boas palabras sempre che dan. Nunca che di nada. Ahora dis que fomos onte e dinnos que o arquitecto que vai facer un proxecto, cando nós pensamos xa que o proxecto xa estaba feito. Resulta que non tiñan nada feito logo. Consuelo agarda que o problema se resolva canto antes. De momento recibiu o compromiso do Concello de que esta mesma semana os técnicos pasarán pola Modia para tentar axilizar os trámites e comezar a redacción do proxecto.